ben? Sí, aplaudistes, pero aplaudide outra vez porque estamos no 2026. Chegou o ano, Chegou o ano, sí. Antes non tivemos programa porque foi día 1, pero estamos aquí na Voltas co Prato cociñando como cada tarde neste día 2 de 2026. Así que imos estar ou tratar de estar todo o ano facendo receitas para todos e a todas vós. Seguídenos, como sempre, en A Voltas co Prato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E imos chamar aos que veñen no día de hoxe. Así que, atención, porque hoxe están connosco Xulio Mato, Merche Rodal. Un aplauso para eles. Merche toca as luceciñas. Merche toca as luces. E veñeme enfrente a mí. Antes de nada temos que facer unha cousa. A ver. Porque chegou un paxariño que temos unha persoa no público que é moi seguidora do programa e que me dixo a súa familia terlle que mandar a Esther de Moncelos, en Abadín, un saúdo porque está aí arriba, porque estivo de aniversario. Levanta as maus, para que se che vexe na casa. Aí está, un aplauso para ela. Estivo de aniversario no día de onte. E a súa familia pediume, por favor, mira que contenta, porque me díxome Lara que lle mandaron saúde de parte de toda a familia, que Lara é amiga, compañeira de promoción, ademais, a compañeira do Land Rover, que lle mandaron saúde. Pero é que ademais, espera, que non marcho cámara, porque temos por aí abaixo tamén a mamá de Yaiza, que tamén estivo de aniversario no día de onte. Ti saúde tamén. Aí está. Tamén estivo onte de aniversario. A ela xa coñezo personalmente porque xa me estivo dormindo na súa casa nas festas. Eso xa é nivel top. Va a gorrón. Vaya gorrón que estou feito. Bueno, pois, grazas ás dúas, grazas á xente do Volador de Abadín por estar connosco no Voltas co Prato de hoxe. E como non podía ser de outra maneira, imos cociñar a ver que nos trae Isabel de preto deles, de Mondoñedo. Son Isabel e veño de Mondoñedo. Quería que me enseñaran a facer a receta de churros na casa para sorprender a miña familia e ao meu neto. Nestas épocas que é a tradición dos churros, gustaríame aprender as recetas porque me encantan muchísimo os churros. Un saludiño todo aos meus fillos, ao meu neto e ao meu xenro e a todos os amigos. Un aplauso para Isabel. Moi ben, pois... gustoume moito, quero que o saiba a señora directora, gustoume moito o título do programa, dos churros non me aburro. Moi ben. Non nos aburrimos dos churros, verdad, Xulio? Nunca. Nin de facelos, que é moi doado. Está dicindo a directora que a outra opción era mollar o churro. No, sí que se conta, hai que contalo todo, directora. Xulio, que vas facer cos churros? Un churro. Vale, moi ben. Un churro. Vou dedicar a Begoña porque outro día dixen, joder, non sei que facer cos churros, E dixo, é unha chorrada, eso faz unha sopa de chocolate blanco, churro. Entón vou facer unha sopa de chocolate blanco. Voulle poñer en riba un churro. Vámoslo decorar cunha crema de chocolate a velás e frutos secos. O sea, vamos a facer unha sobremesa cun só churro. Vale, o programa de hoxe é como unha homenaxe ao día 1. Eso é. O día 1. E ti crees que se o día 1 chego e me poso unha sopa cun churro por riba que chocou? Sí, é unha sobremesa. Eu o día 1 quero 7 kilos de churros e chocolate. Ás 10 da mañá. O que queres é dormir. Tamén. Tío, que queres é dormir o día 1. Bueno, pois iso piña de chocolate branco, non? Churro, chocolate por riba e uns frutos secos. Que rico. Moi rico. Xulio Mato vai facer unha sobremesa espectacular que vale para o día 1 ou calquera día do ano, en realidade. Oxe, por exemplo, que dous. Ou hoxe. Merche Rodal. Vou facer churros recheos. Home, claro. Xa fixeche unha vez, pode ser. Non recordo. Eu creo que fixeche unha vez xa churros recheos. De que os vas facer hoxe? Non recordo, non lembro de facer churros. Non sei, Non se faría eu. Creo que pode ser que se xeras ti, sí. Como van ser? De chocolate? E recheos de crema pasteleira e chocolate. Ostras, e vexo que tes por aí galleta moreo, como dixo. Sí, eso é para adornar, un pequeniño adorno, así que vai por riba, pero nada. Vale, perfecto. Señora directora, antes non te escoitei, non sei con quen empezo, con Xulio Mato. Pois, señoras e señores, comezamos o Voltas co Prato deste 2026 facendo churros. Marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá. Bueno, a ver, moi doado. Ostras, el churrero, Pois Xulio Mato primeiro utiliza manteiga, como non, porque sabedes que... Sí, porque vamos a ver. Eu vou facer unha masa choux, vale? Choux, chamase masa choux. Vale, que é como a dos churros, que é agua e fariña, é unha masa escaldada tamén, pero leva manteiga e ovos a maiores. Vale, un poquinho máis fina.
A ver, Vale. eu estou contigo, porque o día un o que queres é Grasa. maldá para o corpo, claro. Maldá. Maldá. Bueno, pues entonces, necesitamos que nos ferva. Vamos a botar aquí un poquinho de azúcar tamén, como unha cullerada. Vale, ostras, que cousa máis rara, non? Auga, sí, 250 de manteiga, 250 de auga, 110 de manteiga e unha culleriña de azúcar. Vale. E aquí temos 140 de fariña e 3 ovos. 140 de fariña, pero que vas facer ca fariña? Vas a cocer, vas... Claro, isto é unha masa escaldada, que quere decir? Que temos que ferver agua e cando este fervendo, botamos toda a fariña de vez. Material todo. Eso é, e despois imos engadindo os ovos un a un. Moi Se ben. van integrando. Perfecto, pois a xente da casa que nos chame neste ano 2026 tamén, feliz ano, nos dixemos a todos e a todas. É verdad, feliz ano. O 664-4834-196 é o teléfono da Voltas co Prato, o que podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, queredes dicir que vos gusta máis o churro recheo de merche rodal ou o churro sobre sopa de chocolate branco de Xulio Mato, pois chamade a Voltas co Prato e recordade que, como sempre, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión. Dos churros. Estaba claro, Hombre, eso era fácil. Porque do churro, Non me aburro. aí está. Pero máis, eu estaba pensando noutro que dixeras. Mollar. O churro. Vai, Bueno, xa ferve, vale? Entón, apagamos. Ui, que se bota. Non, Quieto. apagamos e toda a fariña de vez. Vale. Claro, pero tens que cociñar un pouco. No, ahora con este caro xa se coce. Ah, vale. E non tes unha máquina churreira? Eu vou a facer con manga. Merchi, polo que vexo aí, vai a Pero facer iso con... non é un churro. É un churro con manga. Pero o churro bonito é que teña forma de estrela. Non? Mira, eu tiña unha máquina aquí que iba a ensinar eu, pero non ten sentido vendo de quen ven. Porque é unha máquina antiga que trouxo Merchi. A mí facíame chiste ensinala, pero van a enseñar Merchi. Ah, pero ten merche unha máquina. Merchi ten dúas. De facer Mira, churro. masa feita, vale? Ahora vamos a ir Vale. engadindo os ovos, un a un. Ostras. Vimos pa aquí, Vale, vale. Pa aquí, pa aquí, pa aquí. e vamos a ir botando un, batemos ben para que se integre. Xa fora do lume, todo isto. Ala. Uau, ahora está entrando un mono de churros. Sí, verdad? Pois despois probas Ahora un. pola túa culpa. Pola No, miña. no, si o problema é que despois non vou probar, porque vai comer o público todo. Ah, bueno. Pero despois, claro, que pues despois acaba espabila. o programa, sempre me faz igual. Pues espabila. No, sempre me faz igual. Despois acaba o programa e dis, no, probas, pero claro, o público ten fame. Hombre, claro, é prioridade. Claro, o público ten fame. Porque despois a xente pensa que somos malos. No, o público botas a comida, nós damos a comida ao público. Como as pitas. Xa está, co ben que ibas, co ben que ibas, co ben que ibas. No, nós damos todo ao público, se quer o público, sempre lle damos ao público a probar todas as recetas da Voltas co Prato. E iso pode dicir a xente cando ven aquí, que sei que pasa. Mira, ves como se vai? Hai que ir... Aí vai. Xa non vai salir a receta. Pero botatse a masa por fora, Peti. Que caemos unha pouca. Seguro que só está enfocando eso, verdad? No, non se está, pero estáse vendo aí na pantalla, que é o bonito. Bueno, pero vamos a limparlo. Non o limpe só. Sí. Sí, que senón despois o xío... Así. Aí. Se non o xío despois botas a min. Verdad, que son moi limpo. Outro Mira, día- xa está integrado, botamos o terceiro logo. Outro día estiven con el. Sí, con un xío. Sí. Que che dixo que melloramos moito na limpieza, non? Dixenlle... Sabes que ahora xa eres protagonista do programa? El que dixo? Xa dejado E dixenlle, é que falamos de cando hai que limpar algo, falamos do xío, xa está algo sucio. Bueno, pues esto despois vamos pasar para a manga e xa temos, xa vamos a... Mira, prende o aceite para que vaya. Sí, cañotas, traballa, veña. Bueno, no, bueno, sí, cun dedo, Venga. traballo digital. Ai, Esta é a masa xu, esta vale para facer buñuelos, churros, para fornear e facer eses petit xus que despois rellenamos de que sabes? ricos. Esta é a masa, a pasta xu, que non Pois é... esta é a masa xulio de Xulio e vamos marchar con Merchi Rodal. Vamos para. Merchi, feliz ano, Feliz ano, cañotas. Feliz ano, Merchi Rodal, a nosa... Pásache unha boa entrada no ano. Para, vou mirar para arriba porque non te presentei como Deus manda, vale? Non o fixo. Así que, señoras, señores, por primeira vez neste 2026 e agardemos que moitos anos máis temos connosco, teño orgullo de presentar a deusa das tortas. Mira como remexe, Ai, sí. Por Merchi Rodal vai facer churro, recheo. Sí, mira, teño, neste momentiño que estabas con Xulio, rematei a crema pasteleira. A crema Que rico. pasteleira faz en 2 minutos, Aquí, miras. aquí, ahora aquí. En directo, o sea, foi en un momentiño. E como a queremos de chocolate, teño o chocolate picado aquí, verquemos a crema pasteleira sobre o chocolate, Para que derreta... Vale. derrete o chocolate e xa temos crema pasteleira de chocolate. Deixamos aí, non temos que facer nada máis, vale? Moi ben, Por outro lado, imos facer a masa dos churros. Vale. E empreguei a receita que ven na churrera. Ah, o sea, copiaches unha marca a receita. Sí.
porque o churro dixen, a ver, que mellor que o que fai as churreras vais saber como se fan os churros. É aquí, a Ti receita. crees que Isabel terá churreira e saberá facer churros? Fai multitude de churreiras. Mira, esta era Mira, dos abuelos do meu marido. Iso é do ano da polca, Claro, era dos abuelos. Ostras. E esta xa era dos papás. Hombre, Hai unha diferencia, cuidado o texto, Para, Merchi. Mira o texto, vou non apuntar para lá para que se lea, La nueva churrera la maneja una niña. La maneja una niña, di. Joder, Os tempos cambiaron un pouquiño. Notase que é de... Claro, pero que será? De Buah, sabe mediados Dios, de que- do século pasado. Non sei se o pan, pero... sabe Dios, de Xixón, pero non sei... Non sei. Bueno, Bueno, e sabes que podese facer, ademais de churros, pasta da italiana, un montón de cousas podese facer con este trebello, Bueno, os churros son simplemente... Vamos chamar a Isabel, porque Vale. a mellor Isabel sabe como vai o sistema. e Vale, a mellor sí, non. vale. Veña, vamos chamar, recibimos cun forte aplauso a Isabel de Mondoñedo. Un aplauso para ela. Hola, Isabel. Hola, feliz ano, igualmente. Pasa por aquí, Feliz por ano, favor. Isabel. Por favor. Estás pachucha, ou? A garganta. Estás pachucha a garganta? Non te preocupes que xa berreu polos dous. Pareceme Sí, ben. non te preocupes. Bueno, feliz ano, que tal entrache no 2026? Un pouco acatarrada, Sí. constipada, pero Pero ben, na casa que tal? Ben. Sí? Sí. Foi boa festa? Sí, sí. O sea, estás constipada pola festa ou xa estabas? estou constipada que matei os cochos e pasei frío. Escoitaríase, non se escoitaría, vou non repetir. Estou constipada porque matei os coellos e pasei frío. Cochos, non Ah, os coellos. cochos, entendiches coellos, Dieche os cochos. E fixeches chourizos ou Sí, Ai, están ali colgadiños ao fume. Pero non pasa nada. Tú sabes como é o refrán dos churros. Como é? Se quieres dormir caliente, cásate con la churrera. Echarás toda la noche churra dentro y churra fuera. Merche Rodal, vamos a explicar a túa receita. Para facer churros pouco máis que fariña e auga. Un pouquiño de manteiga, só 6 gramos. Un pouquiño de sal, 4 gramos. Ai, pegouse. Ai, Un pouquiño de nada de bicarbonato. E agora como ferve o bicarbonato, botar. deixamos Epa. fora do lume. lume e botamos dunha sola vez os 300 gramos de fariña. Esa tesa masa dos churros Isto é feita. importante, non? O de botar toda dunha vez a... Si, está a fariña. peneirada, remexemos. Vale. Vai empezar a Aquí picar. protesta. Me deixamos aquí, está apagado, pero deixamos aquí, vale? Porque remexer esa tesa masa dos churros. Vamos recordar Empregache que... algunha vez unha churrera? No. Nunha churrería se entrei. No, se empregaste... Estou ben dentro. Usaches Estou ben algunha dentro e vendo Se como usache algunha vez, no. No. É moi sinxelo, xa verás, Non costa nada, sí. Pois, Isto é nada, fariña e auga. quero recordarlle á xente da casa que Merche está facendo a receita Do libro. do libro da máquina de facer churros. Sí. Auga, fariña, Manteiga, 6 gramos de manteiga, 4 gramos de sal e un chisquiño de nada de bicarbonato. perfecto. Vale. Xa está, Bueno, pois deixamos traballando a Merche, Isabel, e vamos con Xulio Mato. Arrímate aí, por favor. Vale, a ver que nos conta o Xulio de Eu tamén Silla. estou tocado, Estás só, ti estás fatal, Facía un friazo o día... Pero ti estás... Ela está por traballar, por matar os coches. Ti estás polo vicio. No, estou polo frío. Polo vicio? Foi o hielo de Polo final. frío, madre mía. Axudounos algo, Sí. O hielo, sí. É moito frío. Moito frío facía o día 1 pola mañá en... De verdade, que patrón é ese? Por qué? Moito frío, Moito frío. Moito, Moito frío. Bueno, mira, eu vouche facer un churro que sirve de sobremesa. Podémolo comer como os churros tradicionais. É unha masa xu que é un poquinho máis suaviña, que leva ovo e manteiga tamén. Este a prueba de calor do aceite, non lle fa hacer caso. Ah, vale, pero non é só para Mira, mirar. vámoslo a acompañar con unha sopiña de chocolate branco que xa fixen aquí, que simplemente quentar a nata, mesma cantidad de nata que de chocolate. Vale. Quentamos a nata e cando ferve apartámola do lume, porque senón, mira, así non se nos agarra. Vale, entón agora o que vamos a facer é colocala xa aquí para que nos enfríe. Esta vai ser a base do noso churro, vale? Que rico, Isabel, tenche que preguntar cal das dúas levarías ti para Mondoñedo. Se tuveras que volver ao día de onte, día 1, chega a xente toda, despois de sair de festa, que lle pos? O de Xulio Mato ou o de Merche Rodal? O churro cheo? Depende. Depende. Desde que o probe xa che direi. Vale, pois nada, pois entonces vou-te mandar a Porque non fazer che podo sufridores. dicir, está mellor aquele, non está aquele, porque non o sei. Vale. Non hai moito sitio, vas ter que sentar ali nas escaleiras, vale? Vale, perfecto. Veña, un aplauso para Isabel de Mondoñedo, que está con nós, con a Volta ao Prato da Televisión de Galicia, neste 2026.
Hai cousas que non precisan explicación porque veñen de serie co calendario. O día 1 de xaneiro, a mente tarde, con cara de poucos amigos, xa sabedes, é con chocolate quente e churros en riba da mesa. Hoxe estamos a 2, pero non queríamos perder a oportunidade de comezar ben o ano. É así. Os churros son humildes, pero, viaxeiros, a súa orixe non está clara de todo, aínda que hai quen di que veñen da man dos pastores, outros apuntan a que son a versión europea de algúns doces que chegaron de Asia. Sexa como for, aquí acabaron converténdose nunha institución, especialmente cando van acompañados de chocolate espeso, dese que queda así pegado no bigote. Co paso do tempo, o churro tamén se puxo moderno. Do churro clásico esparexido con azúcar, pasamos a un auténtico catálogo de tentacións. Churros bañados en chocolate negro ou branco, recheos de crema pasteleira, nata, doce de leite ou chocolate, e incluso versións máis contundentes que xa case contan como sobremesa completa. Así que xa sabedes, longo ou curto, clásico ou recheo, o importante é non perdoar esta tradición, porque se o ano comeza con chocolate quente e churros acabados de fritir, polo menos xa empeza ben o ano, despois o resto xa veremos. Facede os nosos e contádenos que tal están, como sempre, en @voltascoprato, porque neste ano tamén prometemos sorteos, agasallos, libros do Voltas co Prato, humor e amor, como decimos no programa. Veña, vamos con Merche Rodal. Mira, A ver, crema pasteleira, remexemos, O chocolate. o chocolate xa colleu calor e xa temos a crema de chocolate. Listo. Eso será o recheo dos churros cando estean fritos. Vale. Por outro lado, a masa, dinlle un par de voltiñas así, todavía quente. E agora cortamos pola metade para que entre na churrera e damoslle un pouco de forma. Mira, un tubiño. No, iba a decir que... Quero dicir, esa churreira tampouco entra... Cantos churros dá? Tens que andar enchendo. Mira, este vou a facer o molde máis grande, porque como quero enchelos, vou a facer os churros os máis gordos que hai, que é esta boquilla. E con esta vou facer 12 ou 14 churros, Non está mal. Con... Oh, non. Claro. É unha dúcia. Ostras. Mira, 3,50. agora. 3,50. 3,50. Mira, agora o trebello este, as muescas teñen que estar para o lado de... Sí, é como a pistola de silicona. Sí. Tal cual. É como a pistola de silicona, Todos é aqueles verdad? que sepades como funciona a pistola de silicona, a churrera igual. A ver, Tal Agora cual. estás vendo un tutorial deso, É verdad, Na vida usou. Como que non? Aí vai! Bueno, damoslle un poquinho de caña. O aceite ten que estar ben quente, Para saber se o aceite está quente, poñemos un anaquiño pequeno. Vamos, xa está. Vale, Aí pues está. tamaño, así. Sí, veña, va. Vai. Ves? Seguinte. Joder, que guai, Tanto seles os azulejos como faz churros co chisme. Eche mesmo. A cuestión é limpalo ben. Para todo. Mi má. Sabes que non ten Pero ciencia saca ninguna. moitísimos. Esta é solo a metade da Claro, masa. salenche 4 ou 5. Pero son moi grandes, Mira que este é o churro máis grande Sí, que sí, hai. sí. E hai moitas boquillas diferentes. Podes facelos máis pequeniños, que serían os normais, Este é como... É enorme. Así, Moi ben. vale. Vale. Ahora sacalos e botarlles azúcar. Ostras, pois ainda che fixo, fixo media dúcia. E só lo empreguei a metade da Claro, masa. 2 euros. 2 euros. Bueno, pues nada, deixamos a Merche Rodal aí sacando o seu último churriño, enchendo a sartén, a tixola, e imos con Xulio, veña. Que Bueno, mira, eu xa che dixen que os facía con manga. e que os teus non parecen churros. Como que non me parecen churros? Non parecen churros. É por que non? Este non parece un churro? No, É por que non? Un churro de manga, xa, Non é o pero non mismo, parecen... ten moito menos... Sabes que me parecen? Non é broma, Sabes que me parecen os langostinos Sí, bueno, xa estamos con rebozados. chorradas. Xa estamos con chorradas. É verdad. Se lles posa un pavo así, parecen os Claro, langostinos. tamén se che poñemos a ti, pareces un... Va, polo, estou che dicindo en serio, non digo de broma. É que... Si pos un pau. Vamos coa pregunta de concurso. Como se chama a masa dos churros de Xulio Mato? Xu. Masa xu. Chu. Que? Vale, chu, de Chu. churro. Chus. Ou chu de Xulio ou chu de churro. O chus. No? Vale. Bueno, 664483419, chamado a Voltas co Prato. 50 euros, os primeiros 50 do 2026. Queres ser a primeira persoa en recibir 50 euros do 2026 que levarás hoxe e recibirás na casa dentro de meses? Pois
chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo. Non me digas que non parecen churros, é que... No, Non sei. non parecen. Pouco che pegaron a ti pequeno no colegio. Parecen lesmas, Que son lesmas? Non sabes o que son as lesmas? No. En Arzúa sabe Dios. No, O caracol cando perde a casa. As babosas. As babosas chamarlle lesmas? Lesmas, en Arzúa, sí. En Parecen Canes lesmas. tamén. Mire, si foran En negras... Canas tamén. En Canes Si tamén. foran Pero non negras parecen tamén. lesmas. Ti se foras negro serías negro tamén. ¡Mop! Que pesado estás con buscar. Son churros. Despois xa veremos, a ver se probas un por graciosillo. Por graciosillo. Van a estar vos, É o eso mismo, seguro, eso azúcar, seguro. ves? Un poquinho de azúcar que despois sacudiremos porque despois vai levar a... Repartimos cartos. Repartimos. Me tes contento. Vale, pues veña, imos á Coruña. José Luis, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas, que tal? Como estás? Feliz ano. Igualmente. Boa tarde. Vouche facer a pregunta que fago todos os anos. En que momento teño que deixar de decir feliz ano? Despois de un troido. Non me contestas. Despois do José Luis, a pregunta é para ti, É para ti. Dime. Chivaron yo, Baixa o volumen á tele e escoita polo teléfono. Digo que en que momento teño que deixar eu de decir feliz ano á xente? Oxe mismo xa. Vale, José Luis... Hoxe mismo xa. Moi ben. Perfecto, pues veña. Vamos coa pregunta de concurso. Como se chama a masa dos churros de Xulio Mato? Masa xu. Moi ben, un aplauso para José Luis. Que leva os primeiros 50 euros do ano. Moi ben. Gracias, cañotas. Nada. Pois, José Luis, moitos parabéns, que se porten ben os reis e feliz entrada no ano, vale? Venga, igualmente, gracias. Veña, chao, Mico. Chao. Caloviño, chao. Bueno, churros Pois listos, aí está. Que che parece? No, ben, fixetes bastantes, E aí teño churros para todo o público, se os partimos pola Hai que mitad. partilos. Hai que partilos, mira, agora vamos botando aquí un poquinho de Teñen que azúcar. estar quentes, non? Cando os pas polo azúcar. Sí, para que lle quede un poquinho pegado. Vale. Así parecen, como diste, lermes con azúcar. Lesmas, que O lesmas, que dis? Eu que sei, o que dis. Lesmas. Ves? E agora teño aí xa a cremilla de chocolate con abelás, pero despois cho. É desa que se compra, Vale. Que leva leite, cacao, abelás. Ah, vale, xa te entendín. Vale? Dese que se compran por rapaces. Esa que se compra por rapaces e por maiores. E por maiores Porque tamén. os maiores son os que lle rouban despois aos rapaces. Correcto. Vamos con Merchi Rodal, que está rematando aquí Xulio Mato. Imos con Mira. Mercedes. Ya llegamos a los churros desde el No, norte son al enormes. sur. Ya llegamos Son enormes, a los churros, solo faltas tú. Con churreros, vamos todos a bailar. Con churreros. Listo. Estes hai que botar, vas lle Apago botando ti isto. azúcar, si, apaga. Vas lle botando ti azúcar a estes, e eu vou adornando xa a outra remesa. botas de moito. Ah, vale. Sí. Bueno, mira, a ver, un que este, por exemplo. Cortamos pola metade. Botas de moito, así que Mira. non me corto. Aí. ou A queres un crema pouco pasteleira me pusémola nunha Así ou manga. queres máis? Así está ben. máis? Vale. E agora, ti crees que a Esther lle gustará Sí, a crema de chocolate? Sí, Ah, vale, pero cortacho, non son como na feira que os enchen por baixo, non? Podíamos, pero dicen así, Queda moi vai a bonitos, levar queda moi máis bonitos. recheo. Queda moi bonito, así, É máis sinxelo, porque tes que ter, para facer a outra opción, Sí. tes que ter a boquilla especial, tes Claro. que ter máis tino. E así, mira, Ves? Ah, pois mira, gustan así, máis recheo. Facemos outro? Sí, claro. Tens moitos que facer, mira para aí a xente cae. Mi madriña querida. Bueno, fixe bastante. Ah, pero está guai, gusta así porque parecen como... Son mini pasteliños Sí, xa. sí, parecen como pasteliños ou algo así. Moi ben. Caseiriños. Ui, mancheime un pouco. Ui, que guai. Bueno, pois veña, vamos co público da Voltas co Prato por primeira vez no ano. Veña, vamos fala, vamos. A ver, Isabel de Mondoñedo, vou me poñer aí ao teu carón. Mi má, canta xente, Ai, non hai sitio para todos, perdón. Pero ben, culler. Non hai sitio, non Atopo entramos máis aquí. eu, Cati. No, pero mira, temos a reventar isto de público, así dá gusto. Como estás? Ben, Ben, sí, estás preparada? sí, És larpeira? sí, Vale. Ti queres que che vai gustar? sí, Sí. sí, sí. Vale, vamos facer a votación típica, porque é a primeira do ano, así que entendo que hai xente que lle gustará ou que lle dará máis idea unha receita que outra. Entón, quen cree que vai estar máis bo o churro? Non vou formular así. Porque iba a decir unha cousa. Quen cree que vai estar máis boa a receita de Xulio Mato que levanta a mão? Quen cree que a de Xulio vai estar máis boa? A ver. Por aí, moi pouca xente, Ostras.
Vale, quen cree que os de Merchi Rodal? Ui. Podemos decir que o churro de Xulio non gusta. Veña, vamos. A receita. Vamos ver os de Xulio. Veña, un aplauso para a convidade hoxe. A ver. O público non vira ainda... Buena pintaza, buena O público ainda non presentación. vira a miña crema. Mira, aquí, vamos a botar unhas abelas aquí por riba Pois tamén. eu vou che dicir unha cousa, o de Xulio ten moi bo aspecto, Mira, moi bo aspecto. botella crema de abelas, que temos de vela por aí. Que é tan fácil como collela do bote, metela nunha manga e tra. Ves? Temos unha sobremesa, mira que chulada de sobremesa. Pois vamos a dar un aplauso ao de Xulio Mato, que o merece. Moitas gracias. Que esperemos tamén que neste 2026 me ature con tanta paciencia como fixo no 2025. Igualmente. Pola tua parte. Non tes pouco que aturar. Eso non ten É certo, pouco. aí tes razón. Vamos con Merchi, veña. Hola, Esther. Mira, Esther, mira. Estou recheando coa crema pasteleira de chocolate. Pois eu non vexo pa tanto tampouco. Eu creo que o teu... o teu mellorou moito coa É presentación. churra de chocolate. Sí. Que lle pasa allá, pues? E a galleta do Oreo. Sí, E agora está, por riba así para demasiado sabor. adornar un poquinho. Como vou? Mira que as moreo, que ben lle quedan. Esto, por facerlle un adorniño así un pouco diferente e darlle un toquiño. Moreos, Pode ser con Moreo, outras galletas tamén, sabes? Con as Podría que ser coa teñamos. galleta do Duque. Sí, tamén, coa que teñas na casa, coa que che guste. Vale. Isto é como facerlle un adorniño. Non me acordaba a min as moreos. As moreos moi boas, Son moreniñas, entón son moreos. Exactamente. Pois vamos a dar tamén un aplauso a Merchi Rodal, que neste 2026 tamén vai estar na Voltas co Prato sendo unha gran cociñeira e mellor reposteira. Veña, vamos probar. Vamos para ir para diante, por aí, á cabeceira da mesa. Aí á dereita, por favor, Isabel. A cabeceira, como ten que ser. E teño unha pregunta de concurso para a xente que está na casa mentras traen as receitas. Seguro que estivestes atentos e atentas. Así que, por 50 euros, que lle pon Merchi Rodal aos seus churros? Merchi. Dime. Que lle pos aos teus churros? Crema e galletas, crema e galletas, crema e galletas. Exactamente. Crema e galletas. 664... Oi, pero non escoito. 664-4834-9, que lle pon Merchi Rodal aos seus churros. Crema e galletas, sí, crema e galletas. Que che pasou aí? O cable desconectouse. Cando queres, Isabel, petoulle o cable. Isabel, cando queira, pode ir probando. Ti, ves, agora sí que facía falta ter algo para, sabes, o teu xa ten aí a crema esa, pero se tuveramos un chocolate, Claro. un pouco de leite, ainda que fose, non? Claro, o auga. Bueno, sí, para mollar. Imos a Cariño. Mónica, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Cañotas. Que tal? Como entraches no ano? Feliz ano a todos. Igualmente. Como entraches ti no ano? Bueno, mellor do que pasabei, que estuve con gripe, pero vamos mellor. Bueno, mira, aquí Isabel ao revés. Pillou no inicio do ano, ves? Bueno, por 50 euros dime que lle pon Merchi aos seus churros. Crema e galetas. Moi ben, un aplauso para Mónica que leva os 50 euros, moi ben. Moi ben, contactou, Pois... Como? Que dicías? Dúas cosillas rápidas. Sí. Existen po fin de ano lomo de recheo que fixo tuyo outro día no programa. É un éxito. Subiremos, que foi un éxito, que fixo. A receita de fin de A ano. receita de fin de ano. Sí. Sí, moi ben. Pois mira que ben. Necesito a firma necesito a tua firma pro libro. Pois mira. Ves? Que xa teño o libro, teño firmado por Begoña e por Xulio, e ti como sempre andas de vacacións, e o día que pon o programa non o estaba. Bueno, pois cando volvas por cando aquí, queiras. firmámoslo sin problema e ponche a receta xa personalizada. Un bico grande. Beso, Talaviño. veña, gracias polo Chao, programa. chao. Gracias a ti, gracias. Isabel, de Mondoñedo, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o primeiro Voltas co Prato do 2026? Os dous están ricos, Pero está máis suave e máis sabrosa a de Xulio. ¡A de Xulio Mato! A masa. Con esa crema de chocolate, o sopiño de chocolate. Señoras, nos marchamos, queden coa actualidade. Coa hora galega, vémonos o luns, que o luns tamén hai a Voltas co Prato. Un bico grande, chao. Mua.